Sería motivo de riso se non agochasen un grande desprezo pola nosa lingua. O conto que imos contar titúlase Así foi doutor, e o seu autor é Suso de Toro. Hola, bos días. Que quere? Viña a poñer o meu nome en galego. Como? Que viña a cambiar o meu nome do castelán para o galego. Pero, hombre, no lo entiendo. ¿Qué le pasa con su nombre? ¿Está mal? ¿Usted qué quiere? Ai, ai, que inda ia ser certo que era xordo. Pero, home, seica está xordo. No, señor, ten un oído excelente. Lo que ocurre es que no acabo de entender lo que quiere usted exactamente. No sé a dónde quiere llegar. Pois como non llo diga en inglés, mire, o nome con que eu figuro no rexistro civil é José. Ate aí entende, non si? Le estoy entendiendo perfectamente. Siga. Ben, pois onde di José, eu quero que poña Xosé. Non sei se me expliquei ben ou lle quedou confusa esta última parte. No me sea irónico, que así no se le va a ninguna parte. En resumidas cuentas, que lo que usted pretende es traducir su nombre al gallego. Aí quería chegar eu, o que pasa é que non me saía. Verá, yo no me quiero meter en lo que no es de mi incumbencia, pero dígame, ¿no le gusta su nombre? José es un nombre muy bonito. Yo mismo me llamo José y mi hijo mayor, que es abogado. Encantado, tanto gusto. Mire, señor José, nin me gusta ni me deixa de gustar o meu nome, pero eu quero que figure en galego. Ya, ya veo. Pero, total, ¿a usted qué más le da? Si usted quiere llamarse Xosé, ¿quién se lo impide? Es libre de firmar como quiera. Xa, pero eu quero que ademais de chamarme eu a min mesmo Xosé, figure así nos papeis, que se me recoñeza o meu nome. Ya, como los travestis que se operan y luego quiere que se les reconozca el cambio de sexo. Mira que era vacilón o tipo aquel. Seguro que fora a tropezar cun vacilón. Mira que teño mala sorte para os asuntos da administración. Se ata fixen a mili en Ceuta, carallo. Pois supoño que será algo parecido dos travestis. Tamén, a un solteiro, cando casa, hai que lle facer constar no rexistro o cambio de estado civil. Os casados tamén son un pouco travestis. Déjelo, no me venga con ironías. Además, allá usted, cada uno hace lo que quiere con su vida privada. Efectivamente, así que non me tolee máis. Veñan os papeis ou o que faga falta cubrir. No lo entiendo. Ay, señor, señor, yo esto no lo entiendo. Vamos, entre nosotros, entre hombres, de tú a tú, dígame la verdad. ¿A usted le llama realmente alguén Xosé? Non lle pasa como a min, que todos me chaman Pepe? Sí, home, claro que me chaman Pepe. Pero que ten que ver unha cousa coa outra? Eu quero figurar a todos os efectos legais como o Xosé que son. Ya, como los travestis. Efectivamente, como os travestis. O sea que lo suyo es debido a sus ideas. Pois sí, señor, o meu é debido ás miñas ideas. O meu idioma é o galego. O idioma do meu país é o galego. Eu quero, dentro e fora do meu país, chamarme Xosé, en galego. Non sei se me explico. Se explica perfectamente. No me malinterprete, pero es sorprendente cómo las ideas políticas pueden esclavizar a una persona. Y eso que usted parece una persona con estudios. Por iso, precisamente por iso. Tiene usted razón. A veces son más fanáticas las gentes estudiadas que las personas simples, de pueblo, que lo mismo le da llamarse José o Filiberto. Hai que ver. O que hai que ver é que xa levo aquí un cuarto de hora de palique e aínda non sei o que teño que facer para poñer o meu nome en galego. E supoño que vostede estará aquí para iso. Tranquilícese, hombre, que será atendido. Non me sea maleducado, tranquilícese. Pero usted pensó en sus padres. Usted pensó en el disgusto que les quiere dar. ¿A que no pensó en ellos? Dígame. Incrible. Aquel home era incrible. Un home así podía dirixir exércitos, arrasar países. Era indestructible, como Robocop, como Terminator, como Mazinger Z. Era Superman entrado en anos. Comecei a rezar un Ave María a San Kafka. Por favor, que me vai facer chorar. Deixe en paz aos meus pais e dígame o que teño que facer para poñer o meu nome en galego. Llorar sí que los va a hacer llorar usted a ellos. Menudo disgusto les va a dar. Usted no sabe lo que es tener hijos, lo que se les quiere. Pero, home de Deus, se teño dous fillos. Deixe en paz aos meus pais e aos meus fillos e dígame que papel cubro. Pero usted no pensó con cuánta ilusión escogieron sus padres el nombre. Seguro que es el nombre de su padre y que quiso que usted se llamase como él. Un hijo con mi mismo nombre, José, alguien que me perpetúe, que lleve mi nombre cuando yo falte. Aquel home era un actor extraordinario. Por un momento comecei a pensar no meu pobre pai no leito de morte, padecendo os últimos sufrimentos. A ollada xa sen brillo, a boca entreaberta, suplicándome xa sen forzas que non puxese o meu nome en galego. De súpeto, caí na conta de que meu pai vivía, e ademais con moi boa saúde. Aquel home era máis que un actor, era un hipnotizador. Mire, o meu pai chámase Victoriano, e acabo de deixalo no bar tomando un vermú. Así que non me tolee máis. Veñan os papéis ou o que faga falta cubrir. Usted es un fanático, como quiera. Allá usted las consecuencias que le deparan sus actos. Pero no piense ni por un momento que es usted más gallego que yo. El amor por mi tierra está más allá de mí mismo y de mis propios deseos y dudas. Que ben falaba. Despois de todo, seguramente era sincero no que dicía. Parecía emocionado. Estaba empezando a sentir culpable. Eu non quixera dubidar do seu amor pola terriña. Estaba mal interpretado. Mire, tamén sei falar en galego. Sempre que vou ao campo e falo cos paisanos, falo galego. A amarela, o carro, a fonte. A lingua que mellor expresa os sentimentos máis nosos. Pero o galego verdadeiro, o enxebre, non ese inventado polos profesores que non o mamaron. Vostede mamou galego, mamouno. Home, algo sempre se mama, pero pouco. Gustaríame telo mamado máis. Haino que mamar, haino que mamar. É a única maneira de ser verdadeiro galego. Que máis dá o que un fale despois? O que mamou xa é galego para sempre. Aínda que non o queira, está marcado. Aínda que fale castelán sempre. Aínda que se chame José. Eses son os verdadeiros galegos. Disculpe se ofendín. Non era a miña intención dubidar do seu amor por Galicia. Nin por un momento. Mire, se me des un papeliño para cubrir o do nome... Que? O do nome, para pasar de José a Xosé. Pero aún persiste. Verá, é que xa o teño moi falado coa muller, e non lle vou dicir que cambiei de idea despois de telo tan discutido. Ademais, que son moi cabezón, é como se me meta unha idea. Vale, allá usted. No quiero ser yo quien le ponga obstáculos a su decisión. Hágalo si quiere. Pero logo non me vai dicir o que teño que facer ou dar algún papeliño para cubrir. Para eso vaya usted a donde tiene que ir. Pero logo non é aquí. Pero, hombre, ¿no ve que aquí es el juzgado número 2? Para eso tiene que ir a la ventanilla de registro civil. Aí foi, doutor, cando sentín esa dor tan forte no peito. Polo que me contaron, coido que perdín o coñecemento.